Boas tardes a todas e a todos. E, dende logo, moitas grazas por estar aquí. Hai agora 3 anos estoupaba a banca Lehman Brothers e con ela, con ese estoupido, a burbulla financiera creada ao amparo dun modelo capitalista neoliberal desregulado, sin control público, desigual, antidemocrático, depredador dos recursos naturais. Porque eso significa o modelo capitalista neoliberal. Non é unha definición abstracta. Dende aquela, argallaron unha nova vía para seguir obtendo beneficios. Puxeron en marcha a burbulla da débeda pública, agora a piques de facer saltar todo polos aires. Como sigan así, van convertir en anécdota a crise capitalista de 1929. A reforma da sacrosanta Constitución, imposta unilateralmente pola gran coalición PP-PSOE, supón un salto cualitativo de extraordinaria gravidade na imposición de unha política económica equivocada, fracasada, ao servizo dos amos das finanzas, letal para os povos e para as nacións como Galiza. Unha reforma, sí, antidemocrática, antigalega, antisocial e, ademais, inútil, sobre a que pretenden, ademais, correr un tupido velo. En resumo, con esta reforma, Partido Popular e Partido Socialista, Rubalcaba e Rajoy, asinan solemnemente ante os especuladores, o Banco Central e a Emperatriz Merkel o seu compromiso público. Pagarán a débeda e os xuros abusivos e para eso están dispostos a que lle custe o que lle custe o povo galego, os povos en xeral. Asinan públicamente o seu compromiso de proseguir ate donde faga falla o camiño que xa iniciaron. Recortes de salarios, de pensións, precariedade laboral, privatización de todo o privatizável. Sí, señor Rubalcaba, tamén do ensino, da sanidade, dos servicios sociais. E que lles importa que con esa política estén a construir un modelo social injusto, un Titanic social? Sinxelamente, nada. O único que lles importa é a conta de resultados de botín e compañía, e que sigan tendo, por certo, ben saneadas. A cambio, eles, como podedes entender, xa toparán a cubillo nun algún consello de administración, naturalmente ben pagados. Non hai outra. Hai que rebelarse, hai que actuar, hai que arrimar o ombreiro para cambiar o rumbo tracexado por Rajoy, Rubalcaba e Feijó. Porque mirade, que modelo é este que condena os mozos e mozas ao paro, a salarios miserables, a contratos temporais ou a non chegar a cobrar nin siquera o 100% dunha pensión xa reducida? Que lógica é esta que afirma que mellor un contrato de miseria que ningún? Que lógica é esta que obriga a quen non pode pagar unha hipoteca a perder a casa e o tempo de ver miles de euros a un banco?
¿Qué lógica esta? ¿Qué modelo este que reduce las pensiones al tiempo que aumenta los precios básicos de consumo? ¿O donde la recaudación fiscal faise a conta de las rentas medias y baixas, mientras las grandes fortunas no aportan nada? No queda otra, es vital caminar hacia otro modelo antagónico o que proponen Rajoy, Feijóo o Rubalcaba. También a nivel europeo, o actual modelo de la Unión Europea, jerarquizado, monetarizado, antidemocrático, que combateu e combate o bloque nacionalista galego, ahora a todas luces es ya indefendible. Un modelo do que Galiza resultó pagana, pagana neta, contribuinte neta, porque contribuimos cada desfeita que provocaron no nuestro sector lácteo, pesqueiro, no naval o ahora ya na conserva. Somos contribuintes netos. Ese modelo hay que sustituirlo por una Europa democrática, dos pueblos, da cohesión, da paz y no do colonialismo. Una Europa xa que logo que elixa o camino de apoyar decididamente, sin fisuras, o reconocimiento de Palestina como Estado miembro de la ONU, en lugar de disfrazar como apoyo a democracia en Libia, o que no es más que o reparto o vulgar reparto do seu petróleo. Ese modelo antidemocrático, visibilizado ahora na irrelevancia do Parlamento Europeo, donde ni siquiera guardan xa as formas. Nicolás e Ángela encárganse de todo. Os demais en posición de firmes. Home, unos más firmes que otros, pero en posición de firmes. Ese modelo donde o euro, y hay que decirlo, semella más ser un problema que una solución. En este contexto, o gobierno do Partido Popular na Galiza só contribuye a empeorar las cosas. O señor Núñez Feijóo suda a camiseta para aparecer como líder, como campeón dos recortes antisociais. Él recorta antes, él recorta más. Nada se libra da cultura o idioma, do ensino o servicios sociais. Alberto I austero, Alberto I o liquidador. Ese presidente da Xunta. Sí, sí. Incapaz de liderar a defensa da Caixa Galega, celebra como un éxito personal que a desamortización da nosa Caixa se salde co control do 15% sobre o novo banco que crean, na mentras as Caixas Vascas fusionadas controlarán o 51% do seu banco, ou la Caixa un 80%. Un auténtico exitazo do señor Feijóo, se mire como se mire. Campeón tamén. Campeón tamén do rigor orzamentario, que o tempo que recorta aumenta a débeda de Galiza nun ano en 1.319 millóns de euros, colocándonos en quinto lugar no ranking do Estado con maior débeda en relación ao PIB. E eu teño que preguntarme, en que gastarán os cartos? En que gastarán os cartos? Porque o balance é paro, emigración, despoboamento e máis desigualdade social. Amigas e amigos,
hay otro camino distinto o que nos ofrecen como única saída posible. Hay alternativa por moito que nos queiran silenciar. Democracia, soberanía, traballo digno na terra. Hai outro camiño. A quen hai que poñer a dieta é severa, é os parásitos, o capital financiero especulador e non o pobo traballador. Porque hai que decilo. Hai que decilo. É o traballo que crea riqueza e non os rentistas do século XXI. É o traballo o que crea a riqueza. Non hai outra, hombre. No, digo porque xa sabedes que é o revés, según eles. Hai alternativa, decía, e imos yo decir tamén o señor Rajoy. Control público da economía. Reforma fiscal seria para que pague máis quen máis ten. Banca pública que favoreza o crédito. Tamén a hai para forrar gastos. Supresión de ministerios coas competencias transferidas. Supresión das diputacións. Reducción drástica do gasto militar. Fora dunha vez de Afganistán. Ou supresión das axudas públicas ás confesións religiosas, nomeadamente á Iglesia Católica. Hai alternativa. Como non a vai haber? A quebra bancaria que apaguen os reis responsáveis e non os povos, pero víxeles algún dos responsáveis da quebra que este nin siquera a xuicio. Que apaguen os responsáveis e os intereses abusivos da débeda non se pagan, por decirlo de alguna maneira, que os pague Rita la Encantadora e o Banco Central Europeo. Que empece a cumplir ca súa función. Como en Islandia, pois como en Islandia, naturalmente. E esa é a mensaxe correcta que os poderes políticos deben enviar aos mercados. Esa é a mensaxe para calmar os mercados. Acabouse a festa. A festa rematou. E, dende logo, a costa do pobo, non. Veredes como así se calmaban máis pronto que tarde. Acabo tempo difícil, tempo de loita, tempo de conquistar o futuro que nos quere negar. Tempo de movilización e tempo de voto. Non máis alternancia, non máis alternancia. É tempo da alternativa galega, da alternativa de esquerda. Hai esperanza, hai futuro, só temos que decidirnos a conquistalo. Ánimo, adiante e, por suposto, e como sempre, viva Galiza!